No marco do Plan de Actuacións da Xunta de Galicia fronte aos posibles efectos das altas temperaturas sobre a saúde e segundo os datos enviados por Meteosalud e por Meteo Galicia, dende hoxe xoves desactívanse todas as alertas por episodio de calor na comunidade galega. Para elaborar o mapa de riscos para a saúde provocados polas altas temperaturas, a Consellería de Sanidade ten en conta os datos rexistrados por Meteo Galicia e por Meteosalud. Meteo Galicia ten en conta as temperaturas máximas e mínimas diarias e tamén se superan os límites establecidos para que poida ter lugar un episodio de calor. Pola súa banda, Meteosalud realiza os seus cálculos de acordo á análise das series temporais de temperatura e mortalidade, tendo en conta os datos rexistrados nos últimos 20 anos. Para anticiparse aos posibles efectos das altas temperaturas na saúde da poboación galega, a Consellería de Sanidade ten en conta os niveis de alerta de ambos os sistemas co obxectivo de establecer un nivel de alerta de acordo aos seus datos. Xa que logo a información que conteñen estes tres mapas responde a diferentes parámetros, motivo polo que poden non coincidir.